unha persoa buscas algo, non? Como eu onte. Pois vou ver como está a situación no Congo. E o teu algoritmo é como se dixese, bueno, a esta señora parece que lle interesa o do Congo e vaiche botando cousas. Daquela atopei, que isto mandoume unha amiga, pero relacionei no eu co algoritmo, mas despois dixo-vos unha cousa que me parece superinteresante para facer carrapazada respecto do uso das redes e o algoritmo. Mandoume, como estábamos falando disto, unha noticia de, creo que de principios do verán, e que falaba de Trump como o presidente da paz, porque parou 7 guerras. Eu lino, non vos lo vou contar, podedelo buscar algo así como Trump, o presidente da paz, e dar. E xa quedei pensando, efectivamente este home non iniciou ningún conflito armado e parece ser que non só no Congo fixo este acordo de paz do que falaba eu onte, senón que tamén noutros sitios. E xa quedei pensando esta idea que eu dicía de algunha maneira a información xa non é tanto que se manipule a información, senón que se manipula o que nos chega, pero tamén o manipulamos nós, co noso propio algoritmo, non? Nós imos pinchando todo o que nos chega sobre un tema que é o que agora máis importa, e nós temos aí un teléfono que nos debería abrir un mundo inmenso, e o algoritmo vai facendo ese mundo moi pequeno. E a información moi reducida a aquelo no que nós picamos para ver. E daquela vivimos de costas a cousas como a que este señor se lle comeza a chamar o presidente da paz, cousa que me parece pouco perigosa, que eu digo, daranlle o Nobel ou calquera cousa. Estes acordos son certos, mas todos sabemos que unha cousa é o que hai nun papel e outra cousa é o que pasa no mundo. Bueno, hasta aquí este asunto. Nós, hoxe, de algunha maneira, decímoslle ao mesmo tempo ao poder que é o que nos interesa. Nós estamos aí dicindo as nosas cousas nas redes e, se o pensamos así, non? Os políticos poderían coller todo aquilo que nós queremos oír e crear un discurso que cadre cas nosas ideas. Eu creo que é fácil de entender isto. E isto tamén é un perigo, porque independentemente do que un partido político queira ou non queira facer, el tamén se sube aquilo que se estea dicindo nas redes. E isto retroaliméntase. Por un lado, o poder mándanos aquilo que nós queremos ver e que nós queremos oír e que nós queremos ler. E por outro nós, cada vez que opinamos, mandamos ao poder casi a corrección do seu discurso. E aquí é o que digo eu, as ideas totalitarias acaban tendo unha cabida, porque todo é que a idea que agora lanza o político cadre co meu. E aquí ven un pouco a idea que eu levo moito pensando cando se di axudarlle a rapazada, non? A usar a rede con responsabilidade, quítalle o móvil ou non lle quites, ou o tempo de uso. A min máis que iso, pareceme importante que entendan que o algoritmo que te condiciona, ¿sí? E que aprendan a moverse para que o algoritmo lles abra camiños e non lles peche. Daquela. A miña idea sobre isto é cal é o código hoxe de comunicación entre os rapaces cando están co móvil na man, que é todo o tempo. Non é nós que a superpop que a puñamos no medio e vamos comentando. Que fan eles? Eles envíanse. Hoxe o habitual sería ter
varios adolescentes ca mesma cousa aberta no móvil, cada un con seu móvil. E reenvíanse isto. Eu, ademais, son nai. Sempre tentei explicarlles isto, non? O de non bloquees, non silencies todo aquilo que che molesta, se non tentas saber como falan e que din os que falan desde outro punto de vista que a ti. E tamén fai buscas das cousas desde outro punto de vista. E despois que podes facer ti como nai ou persoa adulta? Usar o mesmo código. Cando ti lle queres dicir a algún rapaza, iso que dis non é así, non... A ver, dicir iso é unha tontería ten cero efecto transformador. Pero se ti usas o mesmo código e dis, pois mira, eu lin aquí outra cousa, mándocho. E agora estamos, persoa adulta, persoa adolescente, temos aberta a mesma cousa e podémola comentar. Pero esa persoa adolescente acaba de picar nunha ligazón que ti enviaches que di aquilo que non quere escoitar ou aquilo que non quere ler. Abrilo eu no meu móvil e dicir, mira, que para nós é algo moi natural, dis, porque non lle vou deixar o meu móvil, pero para un adolescente isto de colle o móvil, e nin de broma, e teñen bastante razón, porque teñen aí dentro todo. Daquela envíollo, e botalle un ollo, sí? E aquí o teu algoritmo, o seu algoritmo, neste momento di, espera, esta persoa parece que lle interesa isto. Para min, un exemplo que podemos facer, sinxelo, unha rapaza nova, unha adolescente que está buscando, pois, estas inxeccións pros beizos, está buscando a información. Se ti a buscas hoxe en Google, inxectar ácido hialurónico, vanche sair clínicas de primeiro que, eso é o mellor que podes facer. Logo, aquí hai que dicirlle, vale, agora busca cales son os efectos negativos, busca o tal cual, efectos perxudiciais de inxectar ácido hialurónico, efectos a medio e longo prazo de inxectar ácido hialurónico, búscao. Porque se estamos tendo a conversa e non o buscas, busco eu. Mira, abre iso para ver o que aí din. Vale? E aquí, ese algoritmo vai un pouco equilibrado. A persoa fará máis caso, menos caso, todo o que ti queiras, pero unha estás un pouco dando o exemplo de como sempre teño que mirar as dúas caras dunha moeda e estáslle axudando a que o seu algoritmo abra novos camiños e non siga pechando camiños. Nunha idea tan superficial como é que agora están aí tiqui o móvil, parece que están parvos, non sei que, sí. Non podemos quedar niso. Trátase de, con calma, explicar outras formas, sí, de usar a rede. Porque a opción de non a uses, pois non é razonable. Non corresponde aos tempos que lles tocou vivir. Eu vexo, porque eu vexo en xente do meu tempo, que tamén están condicionadísimas polo algoritmo e por aquilo que siguen. Isto mismo que eu falaba onte. Non miro máis aló, non... Pois teremos que convidar a que a rede tamén sexa unha ferramenta que estimula o noso pensamento crítico. Esta que chaman cultura da cancelación, ahora silencio, te bloqueo, eu non sei canta xente me ten a min bloqueada, silenciada en todas as redes, porque non queren oír o que digo. Gustarache máis ou gustarache menos, pero precisamente se estou opinando desde o outro barrio que a ti, ao mellor sí que te interesa saber o que digo. Porque despois hai máis persoas como a min, que opinan como a min, e todo iso está pasando mentras ti estás aí
no teu mundo reducido que ti vas creando desde esa cultura da cancelación. Non te quero oír, que me incomoda o que dis, que é todo isto que eu falo é unha sociedade infantil inmadura. Ñi, non queres escoitar que dis. Pasa que agora non teñen que facer así o tonto, silenciante. Pero a actitude é a mesma. Sí. E non te leva por bo camiño. Nin te faite máis intolerante. E aquí, pois, ao mellor sí que se podía facer, non? Un vídeo onde se explique máis, pero sí que te fai moi intolerante. E desde ese punto no que non consigues madurar emocionalmente para ser quen de soster un discurso que di cousas que van contra as que ti opinas ou queres opinar ou o que sexa. Isto é un camiño para esa sociedade inmadura que eu digo, onde buscamos un confort emocional que non é nada positivo. Non é nada positivo. Eu xa sei que se me entende. E tamén quería dicir isto, porque, total, pois está a falar, pois falo.